O Templo de Santa Eulalia de Bóveda é unha xoia do paleocristián única en Galicia. O monumento semisoterrado, localizado a 14 km de Lugo, ten as súas orixes entre finais do século III e IV. Nas primeiras escavacións foi descuberto o estanque de auga da nave central, franqueado por columnas de mármore. A súa fachada principal é a única que non se atopaba soterrada. Nela consérvase o arco do van da entrada. As pinturas murais son un dos seus principais atractivos. Aves, pinturas vexetais, vides entrelazadas. Os frescos que cobren a bóveda e as paredes son parte dos enigmas que envolven Santa Eulalia. Estes relevos do muro exterior do atrio representan 5 danzarinas. Dende o seu achado oficial en 1926, son moitas as interpretacións e hipóteses sobre este xacemento e conxunto patrimonial. Entre elas que foi un ninfeo do século IV e a que lle atribúe unha función funeraria. No ano 1931 foi catalogado Monumento Artístico Nacional e no 85 ben de interese cultural.